captaron a erupción dun buraco no centro da galaxia M87, localizada a 50 millóns de anos luz da Terra. Os investigadores comparan a estes volcáns galácticos co Eyjafjallajökull, que fixo erupción en Islandia na primavera de 2010, enchendo os céus de Europa con correntes de chorros de cinza que obstruíron os voos comerciais. Accidente animal. O mércores 9 de outubro produciuse un accidente de tráfico na estrada que une Negreira con Bertamiráns. Unha vaca roubou o tractor do seu veciño e conduciu a toda presa. Ía tan rápido que se empotou contra outro tractor que viña en sentido contrario e que ía conducido por Portiño do Miño. Neste sinistro ninguén resultou ferido, pero os tractores quedaron esnaquizados. A Garda Taurina púsolle unha multa por exceso de velocidade á vaca e quitoulle 5 puntos no carné de conducir. Ascenden a 80 mortos por culpa dos ciclóns tropicais en México. O número de mortos a causa do paso das tormentas tropicais Ingrid e Manuel polo mes de setembro. Territorio mexicano xa ascende a 80, según informou o director de Protección Civil, Ricardo de la Cruz. Desde que tocaron terra, percorreron México azotando con ventos e chuvias torrenciais. 12 dos 32 estados que forman o país iberoamericano, 9 dos cales están en alerta. O cigarro electrónico provoca cambios nos pulmóns moi semellantes ao tabaco. Cada vez hai máis persoas que usan o cigarro electrónico como método para o abandono do tabaco. Gil Fernández crea unha reserva de animais. A reserva encontrase en Australia. Por agora, só hai 12 canguros, 2 zorros ibéricos e 3 crías de osos pardo. E 3 crías de águias ibéricas. O biólogo James dice que a extinción é un problema, debemos colaborar para proteger os animais. A principal causa da extinción é o ser humano, porque aproveitámonos das súas peles, carnes e ovos. En México estánse producindo moitas extincións e esperamos que se recuperen algunhas especies.